Agarreino polo brazo e obriguei a dar volta para mirarme. «Pero ti de que vas?», preguntei. Díxenlle que non era a súa criada e que se esperaba que me pasase por vez o de quedar sen nada, ía listo, que non sabía con quen se estaba metendo. «Seino perfectamente», dixo con voz fría e distante. E seguro que o sabía, pero tampouco era para darlle a razón así como así. Tamén seguía sen cadrarme que traicionara os seus compañeiros, non porque non fose capaz, que ben era, senón porque os outros non o ían deixar marchar así como así, sobre todo Andrés. Vamos, que non me cadraban as contas. Seguía agarrándolle o brazo e, para ter a cara de mala hostia que tiña e estar enfadado como estaba, notábao tranquilo. Non intentara soltarse, nin lle molestara o interrogatorio. Pero aínda había algo máis raro, cando lle facía comentarios do tipo de «ti de que vas?», cando me alteraba, el desviaba a mirada. Si, algo raro pasaba. Normalmente, cando me facía algunha putada, e niso tiña experiencia, mirábame fixamente, á cara, aos ollos, para que lle crese o que me estaba contando. Pero Xiana, como me ían ver cunha loira se estiven toda a tarde na biblioteca? Si, mirándome aos ollos, cun sorriso doce e o pulso que nin se lle alteraba moi cabrón. Como aos da CIA que superaban o polígrafo asumindo dúas personalidades, pois este igual, pero menos elaborado, porque eu pilleino, e sen polígrafo nin nada. Iso si, el intentouno. Agora era distinto, non se molestou en disimular, coma se quixese que descubrise a mentira. «Tes que volver baixar alí embaixo e sacar todo», dixo. «Nin de coña», dixen sorrindo. Sorrín porque me saíu, que me fixo gracia a súa insistencia, a súa necesidade, mais a el non lle fixo tanta e púxose máis serio aínda, que xa era difícil. «Faino». «Non, faino ou vas perder máis do que pensas», dixo en ton ameazante, aínda que polo mirar non parecía esa a súa intención. Igual xa estaba xogando ao despiste. Coma o das dúas personalidades non lle funcionara, agora intentaba o de dar sempre respostas falsas. Mais que, tempo, paciencia. Non te preocupes, teño de sobra, podo permitirme o luxo. Miroume en fite, mirou o brazo que lle estaba agarrando, mirou a miña man e apartouna coma se de súpeto lle molestara. Dou media volta e colleu escaleiras abaixo. No descansillo, volviuse cara a min e insistiu: «Faino, ou vas perder máis do que te podes permitir». E marchou, mellor dito, intentou marchar. Fun detrás del, non lle ía consentir que me ameazase, e nin moito menos que dixese a última palabra sen darme opción de réplica. Deino agarrado polo ombreiro, detívose, pero aínda tardou en dar a volta. A piques estiven de botar a correr e pecharme no meu piso porque aquela demora tiña pinta de que estaba tratando de calmarse, de conter as ganas de mallarme a paus. Era ben capaz, non de mallarme a paus, esperaba, pero si de botarme un berro que me deixase sen sentido. Pero non o fixen. Co medo que me entrou, só fun capaz de quitarlle a man do ombreiro. El, ao notar que retirara a man, dou a volta a modo, collendo aire, e non sei se era eu co medo ou el ca emoción, pero doume a impresión de que tiña os ollos empañados, aínda que só foi iso, unha impresión, porque nunca o vira emocionado. Miroume, agarroume polos brazos, como para inmobilizarme, xa estaba temendo o peor. Baixou a mirada, soltoume os brazos e agarroume polo pescozo, e comezaba a botar contas de que igual si era capaz de mallarme a paus cando se achegou e me bicou. Despois soltoume o pescozo cunha caricia e dixo cunha voz moi doce: «Faino». O de mallarme a paus, sen dúbida, había doer máis, pero o efecto non sei se sería tan demoledor. Quedei mirando como marchaba, aínda que sen ver, en realidade. Cando volvín en min, subín para chamar a Sandra e contarlle que Ramón me bicara. Estaba toda acelerada buscando o móbil cando lembrei de novo que me roubaran o bolso, o móbil e todo e que seguramente fora James Bond que me acababa de engaiolar con un bico. Non o pensei, botei a correr escaleiras abaixo e fun á casa de Sandra. A dicir verdade, estrañábame que tardase tanto en abrir. Non era a máis rápida do mundo, pero levaba un cuarto de hora dándolle á chapa na porta e ata a súa infinita paciencia estaba fóra dese límite. Volvino a intentar unha última vez e, como non había maneira, decidín entrar á brava. Non sería a primeira vez que quedaba dormida no sofá cos cascos e despois ía dicindo que a deixábamos abandonada, que non lle facíamos caso, que non a íamos visitar. Collín impulso, deille unha patada á porta e abrina. Non é que tivese tanta forza, é que se lle dabas un golpe seco a media altura desfechábala. Algún defecto de fabricación. O piso non estaba revolto nin había indicios de violencia, todo estaba no seu sitio, a tele apagada, a cociña recollida e a manta do sofá dobrada no respaldo. Sentei e púxeme a pensar. Con Paco non podía estar, non era normal que tendo ela un piso para eles sós, estivesen noutro con dous homes e unha muller máis. Despois dei un paso atrás. Centreime na muller do piso de Andrés. Ese era Sandra. Iso explicaría por que se agachou tan rápido. Igual lle dou vergoña que a vise naquelas circunstancias e... Sandra non era. Ela é demasiado inocente coma para sentir vergoña por liarse con ninguén. Facíao e punto. Que explicacións lle tiña que dar a ninguén? E Alicia? A ver se o numeriño de muller enganada era un truco para achegarse a nós. Ou peor, a ver se lle dou un ataque de celos e a despachou. Erguinme, percorrín o piso de novo a ver se atopaba algo. De súpeto, escoitei un zumbido que viña de algures. Soaba a choco, coma cando metes unha zapatilla na lavadora. Choco e metálico. Fun á cociña a ver se deixara a lavadora posta. Polo menos, iso indicaría que non andaba moi lonxe, que eu era unha histérica e que xa lle estaba inventando unha boa excusa para que non me fixera pagarlle o arranxo da porta. A lavadora tiña a porta aberta e o ruído parara. Aproveitei que estaba alí para comer algo. De súpeto o zumbido volviu a aparecer. Viña da lavadora sen dúbida. Mirei dentro. Era un móbil. Botei a man dentro e collino. Seguía zumbando. Era o meu móbil. Era o meu móbil! Pero que demo facía o meu móbil na lavadora de Sandra? O primeiriño que me pasou pola cabeza foi pensar que collera unha chea impresionante e que, como me dixera Salva, non tiña nin idea de onde deixara nada e inventara o do roubo do bolso. Vale. En realidade o primeiro que me pasou pola cabeza foi: a moi puta rouboume o bolso. E seguiría pensando de non atopalo na lavadora. O móbil seguía zumbando. Se Sandra me roubase o bolso, collería o que precisase e devolveríamo sen que me decatase. Era obvio. Podíao facer en calquera momento e non precisaba meter o móbil na lavadora. Vale, non fora ela. Quen me roubou o bolso secuestrou a Sandra. Esta explicación era máis factible, máis lóxica. Non explicaba o do móbil na lavadora, pero era máis lóxica. O móbil seguía zumbando. O móbil seguía zumbando. Por fin me decatei e deixei de darlle voltas á cabeza e descolguei. Si?